É muito grande, doi muito, é maior que, Ah, entón debo tirar? Depois de 3 copos de cachaza, a man dela tremeu e segurou a miña. Manuel, estou tremendo agora. Eu tamén estou tremendo. Aos 61 anos, eu non conseguía acreditar que estaba abrazando unha muller novamente. Meu corazón batía como louco cando a levei do sofá para a cama. Manuel, será que tudo ben? Vamos devagar. Miña man tremía ao desabotoar a roupa dela, e súa respiración ficaba cada vez máis ofegante. O son das ondas podía ser ouvido do lado de fora da janela, e a luz do sol da tarde iluminaba a cama. A pele da viúva de 43 anos era macía e eu fiz o meu mellor por ela. Que bo, Manuel. A voz trémula dela rozou meu ouvido. Naquele día sentí que era un homen novamente, e a partir daquele momento miña vida comezou a mudar completamente. É maior que... Olá, eu sou o produtor do Historias que Inspiran. Antes de comezar a historia, por favor, non se esqueza de curtir e se inscrever. Obrigado. É maior que... Eu sou Manuel, teño 61 anos. Traballei por 40 anos en unha empresa de comercio exterior e me aposentei no ano pasado. Teño 1,78 m de altura e un porte físico robusto. Gostaba de me exercitar na xuventude, entón aínda sou saudável. Meu cabelo é medio grisallo, mas miña postura aínda é ereta. Miña esposa, Lucia, faleceu en un accidente de carro aos 42 anos. Iso foi há 19 anos. Meu fillo, João, ten 35 anos e traballa en unha empresa de TI en San Paulo. Após me aposentar, mudeime para unha pequena cidade litoránea no Río de Janeiro. Viví a vida inteira na cidade, mas agora quería ver o mar. Desde joven gostaba de pescar e quería pasar o resto da miña vida olhando para o mar. A casa era unha pequena casa térrea. Tiña un quintal e, na frente, a vista para o mar. Paguei 180.000 reais por ela. Con o diñeiro que xuntei a vida toda, cerca de 1 millón de reais, eu tiña unha vida confortável. 6 meses se pasaron desde que me mudei. Todas as mañás eu acordaba cedo para cuidar do quintal. Fiz unha horta e plantei alface, pimenta e tomate. Pela mañá cuidaba da horta e a tarde saía para pescar. No mar enfrente era fácil pescar robalo, garoupa e linguado. A noite eu preparaba o jantar con o peixe que había pescado. Era muito para comer sozinho, entón eu dividía con os viziños. As persoas da viziñanza eran un pouco distantes no inicio, mas aos poucos fomos nos tornando amigos. Seu Manuel, vai pescar hoxe de novo? Sim, seu Carlos. Se eu pegar algo, trago para o señor. Obrigado. Vamos tomar umas juntos cualquier día. Ás veces, eu conversaba con os máis vellos da cidade enquanto tomábamos cachaza. Eran días pacíficos. No inicio de julio eu a coñecí. Estaba dirixindo meu carro para un ponto de pesca. Había unha muller parada en un ponto de ónibus nunha estrada de terra. Cando ela viu meu carro, acenou. Eu parei o carro. Aconteceu algunha coisa? Desculpe, o señor podería me dar unha carona até o centro? Perdí o ónibus. Ah, claro. Pode entrar. A muller entrou no carro con cuidado. Dentro do carro eu a observei. Ela parecía ter uns 40 e poucos anos. Tiña cerca de 1,60 m de altura e era magra. O rosto, sen maquiaxe, era simples, mas seus ollos eran gentís. O cabelo era curto na altura dos ombros e súas roupas eran simples e arrumadas. A onde a señora vai? Até a feira no centro já axuda. Ah, estou indo para lá, sen problemas. Era mentira. O ponto de pesca era na dirección oposta, mas decidí simplemente levala. A señora é daqui? Eu pusei conversa. Sim, moro na vila da praia. Ah, e eu tamén moro por perto. Mudeime para cá há 6 meses. Ah, é mesmo, o señor está indo pescar, non é? Sim. Como sobe? Vi as varas de pesca no banco detrás. A muller sorriu. Era un sorriso calmo e confortável. Meu nome é Manuel. Eu sou Mariana. A pesar da miña idade, Pódeme chamar de Manuel. Non, tudo ben. Voute chamar de unha forma máis confortável. Entón, poso te chamar de Mariana? Sí, claro. Foi unha conversa curta, mas extrañamente confortável. Mariana, o que vai facer na feira? Facer compras. Acabou a comida en casa. Súa familia é grande? Non. Moro só con a miña filla. Ah, entendo. Non preguntei máis nada. Parecía que había algunha historia alí. Chegamos á feira. Manuel, moito obrigada. Cheguei aquí con moito máis conforto grazas a você. De nada. Fique á vontade. Sim, vá con cuidado. Mariana desceu do carro. Eu a observei entrar na feira e entón partí. Que persoa agradável, pensei. A pescaría non foi boa. O rosto de Mariana non saía da miña cabeza. Por que estou pensando nela? Balancei a cabeza. O que un vello de 61 anos está pensando? No día seguinte de mañá, en cuanto eu cuidaba da horta no quintal, alguén apareceu, abriu o portón e era Mariana. Mariana, o que fas aquí? Eu quería moito agradecer pela carona de onten. Achei que non podía deixar pasar, entón fiz uns pasteis e trouxe. Ela seguraba unha vasilla grande. Ah, non precisaba de todo iso. Non se preocupe. Por favor, aceite. Mariana sorriu e me entregou a vasilla. Quer entrar? Tomar un copo d'agua, un suco? Será que non incomodo? Claro que non. Por favor, entre. Mariana entrou en casa. Coloquei os pasteis na mesa da sala e fui á cociña a buscar un suco de maracuyá. E súa filla? Foi para a escola. Ela está no quinto ano. Ah, entendo. O señor mora sozinho? Sim, miña esposa faleceu há 19 anos. Meu fillo traballa en San Paulo. Ah, me desculpe, fui indelicada. Non, tudo ben. E o seu marido, Mariana? Preguntei con cuidado. Eu tamén perdí meu marido há 2 anos. Ele saiu para traballar no barco e sofreu un accidente. Veio unha tempestade. A voz de Mariana tremeu. Debe ter sido moito difícil. No comezo foi moito difícil, mas eu aguentei por causa da miña filla. Você é moito forte. Que forte o que? A gente só vive, né? Mariana deu un sorriso amargo. Conversamos en cuanto tomábamos o suco. Mariana tiña 43 anos. Depois que o marido faleceu, ela criaba a filla sozinha. Traballaba 5 días por semana en un restaurante e hoxe era seu día de folga. Debe ser cansativo. Tudo ben. Con tanto que miña filla creza saudável, é maior que. Está tudo ben. Você é admirável. O señor tamén debe se sentir solitario morando sozinho. Ben, sí, mas xa me acostumei. Nós nos ollamos. Sentí unha extraña sensación de afinidade. Mariana, poso probar os pasteis? Claro, foi para iso que eu trouxe. Mariana abriu a vasilla. Estaba chea de pasteis de carne, queixo e camarão. Uau, que capricho! Non é nada demais. Para comer iso precisábamos de unha bebida. Mariana, você bebe cachaza? Sim, eu gosto. Entón, aceita un copo? Aceito. Fui á geladeira e peguei a cachaza. Serví a bebida e coloquei os pasteis en un prato. Saúde, saúde. A cachaza estaba gelada e os pasteis deliciosos. Uau, está unha delicia. Que bon que gostou. Você cociña moito ben, Mariana. Traballando en restaurante a xente acaba aprendendo. Nos rimos e continuamos a beber cachaza. Un copo, 2 copos, 3 copos. A garrafa foi esvaziando. A conversa foi se aprofundando. Manuel, você non se sente solitario? Sinto, principalmente á noite. Eu tamén. Depois que miña filla dorme, ás veces fico sentada sozinha e choro. Eu entendo, eu tamén. Nós nos ollamos. Os ollos de Mariana estaban húmidos. Mariana, você está ben? Sim, estou ben. É só a bebida. Mariana enxugou unha lágrima. Eu segurei súa man. Non chore. Ya pasou. Obrigada, Manuel. Mariana apertou miña man con forza. Súa man era pequena e quente. Cuánto tempo se pasou? Continuamos sentados no sofá, conversando. Ya estábamos na segunda garrafa de cachaça. Manuel, acho que bebi demais. Eu tamén. Preciso ir para casa. Descanse un pouco antes de ir. Súa filha aínda vai demorar para sair da escola, non é? Mas... Mariana hesitou. Mariana, posso ser sincero? Sim? O que? Hoxe foi un día muito agradável. Fazia muito tempo que eu non conversaba así tan á vontade. Eu tamén. Me sentí muito á vontade con você, Manuel. Obrigada. Eu que agradeço. Nós nos ollamos. O ar había mudado sutilmente. Manuel. Sim, eu non sou unha muller extraña. Sou? Por que? Por vir así na casa de un homem e beber. Non? Eu tamén gostei. Sério? Sim, sério. Eu segurei a mão de Mariana novamente. Ela olhou para min. Seu olhar tremía. Manuel, estou tremendo agora. Eu tamén estou tremendo. Iso non é errado? Non sei. Mas non quero parar. Eu tamén non. Mariana apoiou a cabeza no meu peito. Eu a abracei. Era o calor de unha muller que eu non sentía 19 anos. Mariana, sim, eu gosto de você. Eu tamén gosto de você, Manuel. Con esas palabras, nós nos beijamos. Foi un beijo desaxeitado e cuidadoso, mas era intenso. Fomos do sofá para a cama, con cuidado, devagar. Manuel, será que tudo ben? Tudo ben. Vamos devagar. Faz muito tempo para min. Para min tamén. Nós nos abrazamos como se estivésemos consolando un ao outro. As roupas foron sendo tiradas unha a unha. A pele de Mariana era macía. Manuel, eu já tive unha filha. Não, você é linda. Mentira. É verdade. Eu a abracei con forza. Ouvi as batidas do seu corazón, rápidas e irregulares. O meu tamén estaba así. Pela janela víase o mar. O son das ondas se misturaba con a respiración de Mariana. Manuel. Eh? Vá devagar, por favor. Você. Eu tiña 61 anos, mas fiz o meu mellor por ela, e ela respondeu por min. Que bon, Manuel. Mariana. Nós nos entregamos un ao outro. Eu controlei o ritmo, tentando aguentar o máximo posible, avanzando lentamente. Facía muito tempo que non tiña unha relación, mas grazas aos exercicios diarios eu aínda non había perdido miña virilidade. Cerca de 20 minutos depois, tudo terminou e nos deitamos lado a lado. Cobrímonos con lenzol e nos abrazamos. Manuel, non se arrepende? Non, nen un pouco. Eu tamén non. Que bon. Manuel, obrigada. Eu que agradeço. Nos sorrimos. Eran 3 da tarde cando Mariana se levantou. É a hora que miña filla sai da escola. Preciso ir. Sim. Vá con cuidado. Manuel, o que aconteceu hoxe? Tudo ben. Será noso segredo. Obrigada. Mariana se vestiu. Eu tamén me vestí e a acompañei até o portão. Manuel, nos vemos de novo. Sim. Veña cando quiser. Si você tiver tempo, apareza lá en casa tamén. Eu vou. Mariana sorriu e acenou. Eu tamén acenei. Fiquei parado até que ela desaparecese. Entrei en casa e sentei no sofá. O perfume de Mariana aínda estaba no ar. O que eu acabei de facer? De repente, fiquei ansioso. Un vello de 61 anos con unha muller de 43, e iso apenas 2 días depois de coñecela. Mas non había arrependimento. Pelo contrario, meu corazón estaba acelerado. Era unha emoción que eu non sentía há moito tempo. Algúns días se pasaron. Mariana non deu noticias. Eu tamén non liguei. Será que ela se arrependeu? Será que ela acha que foi un erro? Fiquei ansioso. Unha semana depois, nunha noite, ouvi un barullo no portão. Fui ver e era Mariana. Mariana. Manuel, desculpe a hora. Non, tudo ben. Entre. Mariana entrou en casa. E súa filla está dormindo. Dei unha escapada. Séntese. Mariana sentouse no sofá. Manuel, sobre aquele día. Sim, Você non se arrepende? Non, nem un pouco. Sério? Sim, sério. E você? Eu também não me arrependo. Mas non sei se iso é o certo a fazer. Eu teño dívidas, teño unha filla. A voz de Mariana tremeu. Mariana, está tudo ben. Vamos pensar con calma. Manuel, unha muller como eu. Non diga iso. Você é unha persoa maravillosa. Obrigada. Mariana chorou. Eu a abracei. Está tudo ben. Vai ficar tudo ben. Manuel. Un? Eu sentí súa falta. Eu tamén sentí a súa. Nós nos beijamos novamente. E naquela noite tamén ficamos juntos. Depois daquele día, Mariana viña á miña casa dúas ou tres veces por semana. Durante o día, cando a filla estaba na escola ou nos seus días de folga do restaurante, nós pasábamos o tempo juntos. Ás veces apenas conversábamos, outras veces facíamos amor. Manuel, non sei se iso é certo. Por que? Parece que estamos nos encontrando ás escondidas. Me desculpe. Eu non sou suficiente. Non, Manuel, non foi iso que eu quis dizer. Mariana segurou miña man. 2 meses se pasaron. No inicio de setembro o outono chegou, o mar estaba calmo e o ceo alto. Eu camiñaba con Mariana pela praia. Manuel, o mar está tan bonito, non é? Sim, está lindo. Como você. Ah, que bobaxen. Mariana riu. Adoraba aquele sorriso. Mariana. Sim, teño algo a dizer. O que? Respirei fundo. Criei coraxen. Mariana, o que você acha de morarmos juntos? Mariana parou. O que? Juntarmos as coisas. Você e súa filla viren para miña casa. Manuel. Eu sou vello, mas teño certeza de que poso te amar muito bem, Mariana, e vou cuidar da súa filla como se fose miña. Manuel, obrigada, mas. Lágrimas se formaron nos ollos de Mariana. Eu non poso. Por que? Eu teño unha dívida de 250.000 reais. E qual o problema? Eu pago para você. Eu non poso aceitar iso, Mariana gritou. Por que non? É o diñeiro que o señor guardou a vida inteira para dar para unha muller como eu. Você non é unha muller como eu. Non, eu sou unha muller cheia de problemas. Teño unha filla, teño dívidas. E daí? Cual o problema niso? É todo un problema. Mariana chorou. Tentei abrazala, mas ela me empurrou. Manuel, me desculpe, eu non poso. Mariana, desculpe, eu non poso máis vir aquí. Mariana se virou e saiu correndo. Fiquei parado, observando súas costas se distanciaren. Sentí meu corazón desmoronar. Depois daquele día, Mariana non apareceu máis. Esperei unha semana, 2 semanas, 3 semanas, mas ela non veio. Fui até a casa dela. Era unha pequena casa térrea. Parei en frente ao portão e batí. Mariana, sou eu. Eu, Manuel. Non houbo resposta. Mariana, por favor, abra a porta. Aínda sen resposta. Parecía que non había ninguén en casa. Fui até o restaurante. Era un pequeno restaurante na orla. Abrí a porta e entrei. Mariana estaba servindo as mesas no salón. Cando me viu, ficou sorpresa. Manuel, Mariana, precisamos conversar. Estou traballando agora. Entón, cando você ten tempo. Manuel, por favor, pare. Non, eu non poso viver sen você, Mariana. Miña voz tremeu. Os outros clientes olharon. Mariana me levou apresadamente para fora. Manuel, por que está facendo iso? Porque você está me evitando. Non estou evitando. Só acho que iso é o certo a se facer. O que é certo? Eu preciso de você, Mariana. Manuel, por favor. Mariana chorou. Si você ficar cunha muller como eu, vai ser infeliz. Por favor, me esqueza. Non consigo esquecer. Manuel? Mariana, estou falando serio. Eu te amo de verdade. Mariana non dise nada. Apenas se virou e entrou no restaurante. Eu ia procurar Mariana todos os días. Ás veces esperaba en frente á súa casa, outras veces ia ao restaurante. Mariana, viña hoxe de novo. Manuel, Por favor, pare. Não. Não vou desistir. Por que está fazendo isso? Porque yo te amo. Mariana non respondía e me evitaba. Un mes se pasou. Eu estaba ficando exausto, mas non desistí. Todas as mañáns eu deixaba legumes da miña horta en frente á casa de Mariana. Deixaba un bilhete tamén. Mariana, eu te amo hoxe tamén. Mariana, estou esperando. Mariana, non vou desistir. 2 meses se pasaron. Final de outubro, o tempo esfriou. Eu aínda esperaba por Mariana. En frente ao restaurante, en frente á súa casa. Manuel, você vai pegar un resfriado. Vá para casa. Tudo ben. Contanto que eu possa te ver. Por que está fazendo isso? Porque eu te amo. A mesma resposta. 3 meses se pasaron. Final de novembro, o inverno chegou. Eu había emagrecido muito. Non comía direito, non dormía direito, só pensaba en Mariana. Meu filho, João, me ligou. Pai, o senhor está ben? Súa voz está extraña. Estou ben, filho. Mentira. Aconteceu alguma coisa? Non. Estou ben mesmo. Mas João non acreditou. Certa noite, ouvi batidas no portão. Fui ver e era Mariana. Mariana, Manuel, os olhos de Mariana estaban vermelhos e inchados. Entre. Sim. Mariana entrou en casa. Sentouse no sofá. O silencio pairou. Manuel, o señor emagreceu muito. Estou ben. Mentira. É por miña causa, non é? Non. Manuel, por que está facendo todo iso? Porque eu te amo. Unha muller como eu? Você non é unha muller como eu. Segurei súa man. Manuel, eu sou unha muller cheia de problemas. Non, teño dívidas, unha filla, xa non sou joven. E cual o problema niso? É todo un problema. Non, para min nada diso é un problema. Manuel, Mariana chorou. Manuel, o señor ten certeza de que quer viver con unha muller como eu? Claro que teño. O señor pode mesmo pagar miña dívida? Sí, sen problema algún. E, miña filla, o señor pode aceitala? Claro. Vou cuidar dela como se fose miña filla. Manuel, é serio? Non é mentira? Non. Segurei súas dúas mãos con forza. Manuel, eu. Sim, eu tamén te amo, Manuel. Mariana, eu tamén non consigo viver sen você. Foron 3 meses muito difíceis. Para min tamén. Nós nos abrazamos. Lágrimas quentes molharon nosos ombros. Manuel, o señor ten certeza? Teño. Non. Estou feliz. Eu tamén estou feliz. Mariana, cásese comigo. Sim, vamos registrar o casamento oficialmente. Viva comigo para sempre. Manuel, é posíbel? Sim, claro. Mariana sorriu en meio ás lágrimas. Naquela noite fizemos amor depois de muito tempo. 3 meses. Sentí súa falta, Manuel. Eu tamén, Mariana. Agora vamos poder nos ver todos os días, certo? Claro que sí. Estou feliz. Eu tamén. Nós nos abrazamos con forza. Non precisaríamos máis nos separar. No día seguinte fui ao banco con Mariana. Paguei a dívida de 250.000 reais. O saldo da miña conta caíu para 750.000 reais, mas non sentí pena. Pelo contrario, sentí un alivio. Manuel, muito obrigada. Di nada. Agora non precisa máis se preocupar. Sí, parece un soño. Mariana segurou meu brazo con forza. No fin de semana, coñecí a filla de Mariana, Sofía, 11 anos, no quinto ano. Tiña cerca de 1,50 m de altura e o rosto parecía con o de Mariana. Sofía, cumprimente. Este é un amigo da mamai. Olá, olá. Você é a Sofía, certo? Eu sou o tío Manuel. Sim. Sofía me ollou con desconfianza. Era natural. Era un homen extraño que ela vía pela primeira vez. Sofía, o tío vaite comprar algo gostoso. O que você quer comer? Non precisa. Mas eu quero. Sofía virou o rosto. Mariana fez unha expresión de desculpas. Tudo ben. Aos poucos a xente se aproxima. Eu disse sorrindo. A partir daquele día tentei me aproximar de Sofía. Ás vezes ia buscala na escola, outras vezes jantábamos juntos. Sofía, a escola está divertida, máis ou menos. Ten moitos amigos? O normal. Entendi. Cual súa materia preferida? Artes. Ah, você gosta de artes? O tío tamén gosta de deseñar. Serio? Sim. Que tal deseñarmos juntos un día? Sim. Aos poucos, Sofía foise abrindo. No inicio de decembro, Mariana e eu fomos ao cartorio. Eu estaba nervoso. Manuel, está nervoso? Sim, muito. Eu tamén. Nos seguramos as mãos con forza. Manuel da Silva e Mariana dos Santos, o registro de casamento de vocês foi concluído. Con as palabras do funcionario, nos sorrimos. Agora éramos oficialmente casados. Non fixemos festa de casamento. Por causa da idade e da situación, en vez diso contamos apenas para os máis próximos, o líder da comunidade, o dono do restaurante, algúns veciños. Parabéns, seu Manuel. Obrigado. Parabéns, Mariana. Obrigada. As persoas nos parabenizaron. Liguei para o meu fillo, João. João, seu pai se casou. O que? Sério? Sim, sério. Parabéns, pai. Quen é ela? Unha viúva de 43 anos, con unha filla. Entendí. Se o señor está feliz, eu tamén estou. Obrigado, fillo. Eu me preocupaba co señor sozinho. Na verdade, fico aliviado. A voz de João era calorosa. Arrumamos a casa de Mariana, encerramos o contrato de aluguel e empacotamos as coisas. Manuel ten moita coisa. Tudo ben. Traga tudo, mas a casa é pequena. Non, é espazosa o suficiente. Juntos nos mudamos as coisas. Tamén decoramos o cuarto de Sofía. Sofía, gostou do cuarto? Sim, gostei. Que bon. Se precisar de algo, é só falar. Sim, tío. Sofía deu un pequeno sorriso. Unha nova vida comezou. De mañán, cando eu acordaba, Mariana estaba preparando o café da mañá. Manuel, acorde. Já acordou? Sim. Preciso preparar a lancheira da Sofía. Deixa eu te ajudar. Non precisa. Fique sentado. Mas eu ajudei mesmo así. Fritei ovos, preparei o arroz e fiz a sopa. Sofía, acorde. Hora de ir para a escola. Sim, mãe. Sofía se levantou e sentou á mesa. Dormiu ben, Sofía? Sim. Tío, teña un bon día na escola. Sim. Sofía tomou café e foi para a escola. Mariana tamén foi para o restaurante. Eu ficaba en casa cuidando da horta e pescando. A noite a familia se reunía. Benvinda, Sofía. Como foi a escola hoxe? Foi legal. O que teve de bon? Na aula de artes, a profesora elogiou o meu deseño. Uau, que ótimo! Mostra para o tío. Sim. Sofía pegou o deseño da mochila. Era unha paisaxe do mar. Uau, ficou muito bom. Você ten talento, Sofía. Sério? Sim, de verdade. Sofía abriu un sorriso largo. Mariana preparou o jantar. Hoxe fiz peixe grelhado. Uau, que delicia! É a garoupa que eu pesquei. Foi o señor que pescou. Sim, a pescaría hoxe foi boa. Nós jantamos juntos, Sofía, Mariana e eu. O jantar de unha familia común, mas para min era un momento de soño. Un mes se pasou. Sofía mudou un pouco. Tío, vai pescar hoxe? Sim, vou. Por que? Posso ir con você? Claro que pode. Vamos juntos. Eba, que legal. Sofía segurou miña mão. Era unha mão pequena e quente. No local de pesca ensinei Sofía a pescar. Sofía, a isca se coloca así. Así? Iso, muito ben. Agora jogue a liña. Sim. Sofía lanzou a vara. Era desaxeitada, mas se esforzaba. Tío, o peixe non morde. Calma, pescar é ter paciencia. Sim. Un tempo depois, a boia de Sofía se mexeu. Tío, un peixe. Puxe devagar. Devagar. Sofía puxou a vara con cuidado. Un pequeno peixe subiu. Uau, eu peguei. Sim, você pegou, Sofía. Muito bem. Sério? Sim, sério. Sofía ficou muito feliz. Eu também fiquei feliz junto com ela. 2 meses se pasaron. Em fevereiro chegou o ano novo. Manuel, como vamos pasar o ano novo? Vamos pasar em casa, tranquilos. Só nossa família. Ótimo. Mariana preparou uma refeição especial. Sofía vestiu roupas novas. Sofía, você está linda. Sério, tío? Sim, de verdade. Obrigada. Vamos comer. Nós três nos sentamos á mesa. Manuel, feliz ano novo. Para você também, Mariana. Feliz ano novo. Tío, para o senhor também. Sim, Sofía, feliz ano novo para você também. Nós sorrimos e comemos. Após a refeição, Sofía nos deu um abraço. Tío, feliz ano novo. Sim, Sofía, feliz ano novo. Eu dei um presente em dinheiro para ela, 400 reais. Uau, obrigada, tío. Estude bastante e cresça saudável. Sim. Sofía abriu um sorriso largo. Naquela noite conversei com Mariana. Manuel, estou feliz. Eu também. Muito obrigada por me fazer tão feliz. Eu que agradeço. Por ser a luz na minha vida solitária. Manuel, Mariana enterrou o rosto no meu peito. Eu a abracei com força. Manuel, posso perguntar uma coisa? Sim, o que quiser. Você não pensa na sua ex-esposa? Às vezes penso, mas agora está tudo bem. Eu não me comparo a ela. Não. Mariana é Mariana. Não há comparação. Obrigada. Eu que agradeço. Nós nos beijamos. Março chegou. A primavera veio. As flores começaram a desabrochar no quintal. Manuel, as flores estão lindas. Sim, estão lindas, como você. Ah, lá vem você de novo. Mariana riu. Eu também ri. Sofía também mudou muito. Agora ela me trataba com naturalidade. Tío, o que vamos jantar hoje? O que você quer comer? Bife á milanesa? Ótimo, vamos fazer bife á milanesa. Eba, que legal. Sofía se jogou nos meus braços. Naquele momento eu realmente me senti um pai. Um dia, Sofía perguntou: Tío, sim, eu posso te chamar de pai? Com aquelas palabras, meu coração se encheu de emoção. Sério? Sim. Sinto que o senhor é como um pai de verdade. Sofía. Eu abracei Sofía. Claro que pode. Não, por favor, me chame. Pai. Sim, minha filha. Sofía me abraçou com força. Eu também a abracei com força. Lágrimas escorreram. Mariana também estaba chorando. Manuel, obrigada. Não. Eu que agradeço. Parece que finalmente nos tornamos uma família de verdade. Sim, somos uma família. Nós três nos abraçamos. Foi um momento caloroso e feliz. Em maio, João veio nos visitar. Pai, João, você veio. Sim, vim conhecer minha nova mãe, pai. Claro, entre. João entrou em casa. Mãe, olá, sou João. Mãe, pode me chamar como preferir. Não, se é a esposa do meu pai é minha mãe, certo? João sorriu. Mariana também sorriu. Obrigada, João. E tenho uma irmãzinha também. Oi, sou seu irmão mais velho. Olá, irmão. Sofía cumprimentou timidamente. Jantamos juntos, nós quatro sentados á mesa. Pai, o senhor parece muito feliz. Sim, estou muito feliz. Que bom. Eu me preocupei muito. Obrigado, filho. Mãe, por favor, cuide bem do meu pai. Eu que peço para você cuidar bem dele. Agradeço por ele me acolher, mesmo com todos os meus problemas. Não. Eu que agradeço por fazer meu pai feliz. João e Mariana sorriram. À noite, conversei a sós com João. Pai, parabéns de coração. Obrigado, filho. A mãe parece ser uma ótima pessoa. Sim, ela é uma pessoa maravilhosa. E a Sofía também é uma gracinha. Sim, agora ela é minha filha. Sexa feliz, pai, por muito, muito tempo. Eu serei, fillo. Eu e João nos abraçamos. Depois que João foi embora, pensei: eu sou realmente feliz. Aos 61 anos, coñeci o amor novamente. Nesta idade, gañei unha familia novamente. Nesta idade, me tornei pai novamente. Tudo parecía un soño. Agora é novembro de 2025. Faz un ano que me casei con Mariana. Todas as mañáns acordo ao lado dela. Manuel, acorde. Xa acordou? Si. Teño que preparar a lancheira da Sofía. Deixa eu te axudar. Obrigada, meu ben. Mariana me chama de meu ben. Adoro esa palabra. Sofía agora está no sétimo ano. Creceu muito. Pai, estou indo para a escola. Si. Vá con cuidado. Si. Sofía me chama de pai. É a mellor palabra do mundo para se ouvir. Durante o día, cuido da horta e vou pescar. Mariana vai para o restaurante. A noite a familia se reúne. Jantamos juntos, asistimos TV juntos, conversamos juntos. É unha rutina común, mas para min é o tempo máis precioso. A noite, cando estou a sós con Mariana, eu penso: será que merezo ser tan feliz? No crepúsculo da miña vida, aos 61 anos, reencontrei o amor. O encontro con unha muller de 43 anos que sofreu a mesma dor que eu. Sofía, de 11 anos, que agora é miña filla. João, de 35, que me abençoou. Tudo parece un milagre. Manuel, no que está pensando? En você, Mariana. Ah, mentira. É verdade. Sou muito feliz por terte coñecido. Eu tamén, Manuel. Mariana se aconchega em meu peito. Eu a abrazo con forza. Esta é a miña historia, a historia de amor de un homen de 61 anos, a historia de un homen que pensou que pasaría a vellice sozinho, mas que encontrou unha muller como o destino e formou unha nova familia. A historia de unha felicidade conquistada após 3 meses de insistencia sen desistir. Si você está se sentindo solitario agora, non desista. A idade é apenas un número. Si você ama sinceramente, pode sempre recomezar. Como eu, você pode amar aos 61 anos. Como eu, você pode ser feliz aos 61 anos. Eu ollo para o mar. As ondas vêm e vão, calmas e pacíficas. Mariana se senta ao meu lado. Manuel, o que está olhando? O mar. É bonito, não é? Si, como você. Ah, lá vem você de novo. Nós rimos. Sofía vem correndo. Pai, mãe, o que estão fazendo? Olhando o mar. Quero ver também. Si. Vamos ver juntos. Nós tres nos sentamos lado a lado e olhamos para o mar. O son das ondas, o canto das gaivotas, pacífico e feliz. Esta é a miña vida. A vida de Manuel, aos 61 anos. A vida ao lado de Mariana, de 43. A vida ao lado de Sofía, de 12. A vida abençoada por João, de 35. Non sei cuánto tempo máis viverei. 10 anos, 20 anos, non sei. Mas o que é certo é que viverei o resto da miña vida feliz, con Mariana, con Sofía, con João, con miña familia. O sol se põe, o crepúsculo tinge o mar, vermello e lindo. Manuel, o pôr do sol está lindo. Si, muito lindo. Será que nosa vida tamén será así, bonita? Claro que si. Nosa vida ya é bonita. Obrigada, Manuel. Eu que agradezo, Mariana. Nos damos as mãos e ollamos o pôr do sol, juntos. Esta é a nosa historia, a historia de un homen de 61 e unha muller de 43 que reencontraron o amor. Unha historia que proba que a idade é apenas un número, que o amor non ten idade. Unha historia que mostra que, si você non desistir, a felicidade virá. E é unha historia que continúa. Fiquen ben e sexan felizes. Espero que, como eu, vocês posan amar e ser felizes a cualquier hora, en cualquier lugar. A idade non importa, o que importa é a sinceridade, o amor importa. Con iso, você sempre pode recomezar. O mar aínda manda as súas ondas, o vento aínda sopra e nós aínda estamos juntos, de mãos dadas, sorrindo, felices. Obrigado por ouviren miña historia. Desexo que vocês tamén sexan felices, sempre, onde quer que estejan. Agradezo sinceramente por asistiren. Que teñan sempre saúde e paz no corazón.